non se pode tolerar que as mulleres teñamos que padecer tamén non soamente as violacións, que son terribles. As agresións sexuais sobre as mulleres é algo terrible, intolerable, que teñamos que soportar este tipo de comentarios. Así que o cese tiña que ser fulminante e se fixo o que había que facer. O que había que facer. Eu espero que cada vez que haxa un comentario desta gravedade, os ceses e as dimisións sexan inmediatas. Aún están moitas, Aínda están moitas que aconteceron no pasado que non tiveron repercusión. No caso da comisaria, o problema grave é que é unha representante da lei, é a que ten que garantizar que non pasen estas cousas e que as mulleres non sean vítimas de violencia.